En primeiro lugar, quería agradecer aos concelleiros e concelleiras pois que tiveron a disposición de cambiar o Día do Pleno para o día de hoxe, en lugar de ser os xoves, como é habitualmente, como saben, motivado por que non podíamos contar co secretario no día de onte, e hoxe sí está aquí. Vamos a empezar primeiro co primeiro punto do día, que é a aprobación da ata anterior. Algo que comentar? Anterior, perdón, do 29 de setembro. Sí, dúas cousas. A primeira é que non sei se efectos de arquivo ten importancia, pero o documento ben reseñado como setembro de 2017. Non sei se iso terá incidencia despois no momento de buscala, de arquivala. O nome do arquivo que se nos enviou con setembro de 2017. No, bueno, escorximos, perdón. Sí, na copia digitalizada que ven en Word, vale? Sí, no. O arquivo, o nome do arquivo, fala do nome do arquivo, o título do documento está correcto. De segundas, decir que hai un erro, ao menos un erro na actas, porque cando se fala da intervención ao respecto da moción pola aldea de Raña, que presentou e argumentou a concellera do BNG, María Cristina Andrade, a argumentación pónselle a nome de Xosé Manuel Casal Sabín, o que a todas luces é incorrecto. Ben, corregimos eso sin problema, sí. Sí, votamos a corrección e... Ben, votos a favor da acta con a corrección incorporada. Aprobase por unanimidade. Sí, algo máis? Pode mandar depois... Sí, é máis, recibiremos unha nova copia da acta. Continuamos correndo o día, pero tal como está acordado cos diferentes portavoces, vamos a alterarla en deferencia pois aos representantes da plataforma de vítimas do Albia, que se achegaron hoxe debido a unha moción que presentou o BNG. Por lo tanto, o punto de orden do día, que é o número 7, vamos a debatir agora, como estamos todos de acordo. E tamén quería agradecer a presencia de Rosana Pérez, que acompañou aos representantes da plataforma e que foi concelleiro durante moitos anos neste concello. Moitas gracias. Creo que vai intervir José Manuel Castelo, sí. Podes, pido por favor a concelleira que dice do sitio, Genoveva. Ao final, se aproba... Non, que normalmente a intervención creo que é ao principio. O que recolle o regulamento é ao principio. Teño que ler unha carta de agradecementos e se aproba a programación. E previamente non... Bueno, empezamos entonces o debate. Ten a palabra, creo que José Manuel Casal, non? Sí. Sí, ben, agradecer en primeiro lugar, efectivamente, a presencia dos representantes da plataforma de vítimas do Albia que nos trasladaron a este grupo municipal unha moción elaborada por eles para o traslado ao pleno desta corporación para o seu debate e aprobación, se considera. Nós, por lo tanto, aquí simplemente somos unha ferramenta a seu dispor para trasladar as súas demandas. A plataforma de vítimas do Albia venen loitando por esclarecer as circunstancias do desgraciado accidente que todos conhecemos que ocorreu o 24 de xullo de 2013. Nese accidente hai que recordar que faleceron 81 persoas e resultaron feridas 145, por lo tanto é o accidente ferroviario máis grave da historia da democracia española. A plataforma constitúese coa intención de reivindicar a verdade e a xustiza nun sentido amplo, exixindo tamén as responsabilidades políticas polos feitos que rodearon a este sinistro. A plataforma entende, e nós, dende o BNG, tamén entendemos que un suceso tan grave non pode nin debe quedar no esquecemento das institucións públicas e dos responsables políticos. Hai que indagar as causas e as responsabilidades penais e políticas que puderan derivarse do demandito accidente ferroviario. A marxen das investigacións judiciais e das responsabilidades penais que se poden derivar delas, as vítimas sempre reivindicaron a apertura dunha comisión de investigación parlamentaria para depurar as responsabilidades políticas e nun exercicio de responsabilidade é necesario, nós pensamos, dar o noso apoio de toda a corporación a esta iniciativa, situándonos do seu lado e dándolles, dende logo, o noso apoio expreso. A plataforma de vítimas do Albia denuncia a reiteradas ocasións
é a falta de sensibilidade das autoridades e unha incomprensible situación de desamparo que viola os seus dereitos máis básicos como vítimas e familiares deste terrible suceso. Con esta moción non se pode reparar evidentemente o dano inmenso que estas persoas sufriron. Non se pode facer justiza nin esclarecer evidentemente a verdade do ocorrido. Pero, a través do consenso de todos os partidos políticos con representación neste Concello, nun acto de responsabilidade e compromiso, queremos contribuir a recoñecer e identificar as víctimas e familiares do accidente ferroviario. Perdón, ainda non rematei. Por todo o exposto, o que se solicita a este pleno é a aprobación dos seguintes acordos. Dar apoio expreso á plataforma Vítimas do Albia 04155, que o Concello da Pobra do Carmiñal reciba a plataforma para coñecer as súas demandas e reivindicacións, solicitar ao Goberno do Estado que encargue unha comisión de expertos e técnicos independentes para investigar o ocorrido e, a parte desta investigación de técnicos, solicitar tamén unha apertura dunha comisión de investigación en sede parlamentaria para establecer posibles responsabilidades políticas. E a respecto desto, último, quero indicar que recentemente o xulgado de Compostela, o xulgado de instrucción número 3 de Compostela, citou como investigado o ex-xefe de seguridade da DIF, Andrés Cotarte, e, polo tanto, a nós nos parece que se abre aí unha liña de investigación que sinala directamente a DIF, sinala directamente as responsabilidades que a propia administración tuvo a respecto do trazado da liña de alta velocidade, dos riscos que estaban xa recoñecidos pola Unión Temporal de Empresas que fixo o estudio de seguridade e que sinalou esta peligrosidade a DIF e que aínda coñecendo este informe, aínda coñecendo esta avaliación, non tiveron en conta esas indicacións e, polo tanto, a nós nos parece que esta chamada ao xefe de seguridade da DIF polo xulgado de instrucción de Compostela non fai máis que indicar que, efectivamente, é necesario que se abra esa comisión non só técnica, sino tamén no Parlamento do Estado para investigar todas as cuestións que quedan aínda pendentes para coñecer. Tiene a palabra el portavoz socialista. Buenas tardes a todos e a todas, especialmente pues, aos familiares das vítimas do accidente. O meu reconhecemento e solidaridade. Un suceso tan grande cambia a vida das persoas e pode quedar no olvido das institucións públicas que deben buscar a verdade con criterios de independencia e objetividade. Pedir disculpas en nome do Partido Socialista se este partido non estuvo á altura e non foi capaz de dar unha resposta satisfactoria ás vítimas e, pola miña parte, reconocer e identificar públicamente as vítimas e familiares dese accidente ferroviario. Ben, por parte do Goberno da Pobra do Carmiñal, pois decirlle aos representantes da plataforma que estamos por completo a súa disposición, vamos a apoiar, por suposto, a moción con toda a convicción da que somos capaces e xa convíos a que os veas en contacto coa secretaria da Alcaldía que está presente aquí no Salón de Plenos para cando queiras manter unha reunión con nós sin ningún problema. Dende logo de justicia que todo o que sexa necesario se investigue, se saiba a verdade exacta do que aconteceu nese accidente lamentable e que causou tanta dor en Galicia e que, bueno, está na memoria de todos e todas nós, por desgracia, para sempre, non? Apoiaremos a todos os puntos da moción, como está tal como está presentada, e non moito máis que decir non temos. Simplemente gracias por estar aquí, por ter a diferencia tamén de acompañarnos hoxe e esperamos escoitar as vosas palabras. Por parte do Partido Popular. Bien, buenas noches y pues nuestra solidaridad y comprensión por su dolor y por sus circunstancias que han tenido que pasar y que probablemente todos nos ponemos en su situación y somos conscientes de la gravedad y dureza de las mismas. Así que lo único que queremos manifestar es que entendemos todo esto y que queremos que, como todos, cualquier buena persona se aclare todo lo que ha ocurrido para que al menos esas circunstancias penosas y dolorosas que han tenido que ocurrir y sufrir ustedes no tengan que ocurrir a nadie más. Pero sí que no estamos en todo el punto de acuerdo en los acuerdos que se solicitan, por lo que nosotros vamos a abstenernos en respeto a eso. ¿Tomáis por parte de la unidad? Non,
simplemente agradecer aos grupos da corporación que acaban de amosar o seu voto favorable a esta moción, que, insisto, non é do BNG, nós simplemente somos o altofalante da plataforma. Nada máis agradecer ese voto favorable, someteremos a votación e despois deixaremos a palabra a eles que me interesan. Ben, votos a favor entonces da moción. Votos en contra. Abstencións. 5 abstencións e o resto os favorables. Entonces, le pido al señor Concello, por favor, que ceda o posto y puede pasar José Manuel. Buenas tardes, son José Manuel, estou aquí con Mari Carmen, vimos desde Santiago os dous, a carta que me dou a asociación para agradecerle o pleno. A ver, en nombre de la plataforma Víctimas del Albia 04155, en primer lugar queremos agradecer al Grupo Municipal del BNG la iniciativa de presentar esta moción, así como al resto de grupos que se han sumado a ella. A lo largo de estos 3 años, 8 meses, desde que ocurrió el accidente del tren de alta velocidad de Santiago de Compostela, las víctimas hemos tenido que sufrir, además de las consecuencias del mismo, 81 personas fallecidas y 145 heridas. Algunas de ellas con graves lesiones irreversibles, el ninguneo, el trato inhumano, la humillación, las mentiras, la ocultación y la ausencia de colaboración con la justicia por parte del gobierno y de muchas instituciones públicas. Además de la conducta hacia las víctimas por parte de políticos concretos, con nombre y apellidos que desgraciadamente siguen hoy ocupando diversos puestos de representación y de responsabilidad en las instituciones, algunos de ellos cambiados de puesto y otros, los más importantes, ascendidos de categoría. Desde un principio, las víctimas hemos reclamado una comisión de investigación parlamentaria, en donde se depuren responsabilidades políticas que existen desde el momento en que el Ministerio de Fomento y las empresas públicas, ADIF y Renfe, publicitan la línea y el tren como de alta velocidad, engañando gravemente a la ciudadanía, diciéndonos que contaba con mayor seguridad, la última tecnología y sistemas de conducción automática. Para nuestra desgracia, pudimos comprobar que no se cumplían ninguno de los requisitos de seguridad que exige este tipo de ferrocarriles, lo que ha quedado absolutamente claro en la causa judicial. Montaron en un tren como el de Porriño 200, fue lo que pasó. Varias decisiones del gobierno anterior y del actual en funciones comprometieron la seguridad de los viajeros. El accidente se habría evitado si no se hubiera cambiado el proyecto original en 2010, cuando era ministro José Blanco. Tampoco habría ocurrido si no se hubiera desconectado el sistema de conducción automática RTMS en junio de 2012, siendo ya ministra Ana Pastor. Y por si esto fuera poco, altos cargos de Renfe y Adif recibieron por escrito la advertencia de peligro del jefe de maquinistas de Orense, señor Iglesias Mazaira, y no tomaron ninguna medida. Pese a lo anterior, como los señores concejales sabrán, en el Parlamento español el PP vota 4 veces en contra de que la propuesta de creación de una comisión de investigación parlamentaria vaya a pleno. Finalmente, el 16 del día de 2013 se debatió en pleno una moción de Izquierda Unida proponiendo la creación de la comisión. Votaron en contra PP, PSOE, Convergencia y Unión y PNV. Las víctimas hemos tenido que soportar además multitud de afrentas. Una de las más viles fue que el 24 de julio de 2014, un año después del accidente, a la entrada de un acto en la Ciudad de la Cultura de Santiago de Compostela, que se suponía era para honrar a la memoria de las propias víctimas y sus familias, no solamente no nos dejaron entrar a la inmensa mayoría de las víctimas, que no conformes con eso, nos enviaron a las fuerzas antidisturbios para impedirnos el paso. Ninguna persona del gobierno de Galicia vino a darnos una explicación, ninguno tuvo un actismo de compasión ni de humanidad hacia nosotros. Eso fueron las medallas de Galicia. Medallas de la muerte, como dijo un representante del Metro de Valencia, del accidente. Pero el ocultismo que las víctimas, como ciudadanos de pleno derecho que somos, hemos tenido que soportar por parte de las instituciones no queda ahí. Cuando se publica la Ley 19/2013 de Transparencia, Acceso a la Información Pública y Buen Gobierno, las víctimas nos dirigimos al Ministerio de Fomento por escrito, solicitando algunas aclaraciones respecto al desarrollo de la línea de alta velocidad en el tramo Orense-Santiago, así como a las características del tren Albia S730 y sus respectivos costes,
ya que nos resultaba difícil entender cómo, según datos aparecidos en los medios de comunicación, se podían haber gastado 164 millones de euros de todos los ciudadanos en un sistema de frenado automático, el RTMS, que nunca funcionó correctamente, o qué ahorro supuso el cambio del proyecto original, o en qué se emplearon más de los 58 millones de euros adjudicados 24 días antes de las elecciones generales de 2004 a la empresa OHL en el tramo de alta velocidad Boqueixón-Santiago, de 5,8 kilómetros de longitud, y con una curva donde se produjo el trágico accidente trazado en los años 40 y que al parecer apenas sufrió modificación alguna. Pues bien, ¿saben los señores concejales cuál fue la respuesta del Ministerio de Fomento? Pues contestarnos con evasivas, remitiéndonos al portal del perfil del contratante y a dos enlaces en internet que cuando se buscaron, pues ponía página no encontrada. Como podrán comprobar, una transparencia total y absoluta. Existe el error humano, sin duda, pero es mucho más fácil que este se produzca cuando se desconecta el sistema de seguridad para evitar retrasos. Se cambia el proyecto original por uno menos seguro, cuando se desoyen las advertencias de peligro, cuando el conductor de un tren de alta velocidad tiene que circular a 200 km por hora y reducirla bruscamente a 80 km por hora, sin señales laterales ni balizas. Tiene que orientarse mediante referencias personales, contar túneles, ver un chalet, una piscina, una valla, como está explicitado en la causa. Y además tiene que atender llamadas corporativas y al mismo tiempo ir mirando una chuleta escrita que además contenía errores. No le faltaba tener que ir a cobrar, a revisar los billetes de los pasajeros y dejar el tren solo. Así van los pasajeros. Todos estos hechos, que son solamente un pequeño apunte de lo que estamos soportando desde que se produjo el accidente, es lo que nos lleva a insistir en la necesidad de una comisión de investigación parlamentaria en el Congreso de los Diputados, donde se levanten las alfombras y se conozcan con luz y taquígrafos todos los entresijos técnicos, económicos y negligentes que hay detrás de este accidente. Y desde luego no nos cabe la más mínima duda de que donde no existe transparencia es porque hay algo que ocultar. ¿Qué es lo que se trata de ocultar? En este caso, ¿qué es lo que se trata de ocultar en este caso o a quienes se intenta proteger? No lo sabemos. Les invitamos encarecidamente a que vean el documental Frankenstein 04155, premiado en la Semana Internacional de Cine de Valladolid, Seminci, que tras 2 años de investigación, consultas a ingenieros y expertos ferroviarios expone de manera clara las negligencias cometidas. Tal y como dijo la periodista Julia Otero tras su visionado, les recomiendo que vayan a verlo. Frankenstein 04155 es demoledor. Y termino. Las víctimas no podemos descansar jamás si no sabemos absolutamente toda la verdad sobre lo que hay detrás del accidente. Y además consideramos que tenemos derecho a ello, nosotros y el resto de los ciudadanos, ya que esa es la única manera que nada semejante se vuelva a repetir. Y por último, pues nada, vuelvo a repetir los agradecimientos al BNG, a Rosana y bueno, al resto de grupos que se unieron a la moción y a los que votaron a favor y se abstenieron. Muchas gracias. Muchas gracias. Moito ánimo e reitero o convite a falar coa secretaria da Alcaldía por si queredes ter unha reunión con nos. Moitas gracias. Seguimos entonces correndo día normal, digamos, e pasamos ao punto que sería o número 2, revisión do inventario de camiños. Preséntase tal como foi acordado na aprobación do inventario no primeiro trimestre do 2017, era o compromiso que se adquiriu cando se aprobou, e hubo un segundo turno, digamos, onde puderon presentar os veciños as reclamacións que consideran pertinentes e foron informadas, neste caso para a empresa que realizou o propio inventario, e dou como resultado, pois, o que xa coñecen, espero que van conocer os concelleiros e concelleiras, de que se presentaron 6 novas reclamacións e se repetiron, quero recordar que, se non recordo mal, creo que 7 das que xa estaban presentadas, e, bueno, pois foron dictaminadas pola empresa e despois supervisado con informe de secretaría dándolle a validez xurídica necesaria. Sinalar que, bueno, se fixeron 8 asambleas veciñais polo Concello, onde se volveu a explicar todo o inventario de camiños, se repasaron os camiños un por un en cada zona,
se recolleron, como tamén saben os señores concelleiros e concelleiras, reclamacións nas propias asambleas veciñais, e a diferencia do que fixemos na primeira aprobación, de que pensando, confiando en que algún veciño ou veciña pudera presentar por sí mismo a alegación, vimos que non o facían e entonces consideramos que era necesario que o propio Concello recollera esas reclamacións. Así se presentaron tamén a empresa, das cargas que eu recordo que foron 10, 7 foron aprobadas e se incluíron no inventario de camiños, unha foi desbotada porque non era posible legalmente e 2 todavía van quedar pendientes de recabar máis información e ver se realmente podemos incluíros ou non no inventario de camiños públicos ou realmente teñen titularidade privada e son simplemente servidumes. A maiores o Concello, hasta logo, volvías isto, non? E 3 máis que presentou o Concello que eran prácticamente, salvo un caso, eran correccións que non aparecían e eran rúas, pois, perfectamente, está perfectamente claro que son de titularidade municipal, non? Ben, ten a palabra a Concello Socialista. Bueno, pois eu pediría que este punto se retirara do orden de día. Unha, porque os concelleiros, desde que se nos dou a documentación, non tivemos tempo para examinar o expediente, e outra, porque as alegacións se notificaron uns 15 días antes de celebrar este pleno e non todo o mundo pudo presentar pois as súas alegacións en tempo e forma para vir ao pleno. Por tanto, eu pido que se retire e que veña noutro pleno. Desde logo coincidimos ca concelleira do PSOE con Teresa ao respecto da moi curto espazo de tempo que tivemos para mirar, comprobar ou ao menos informarnos correctamente, profundamente destas 23 alegacións, non? Nos gustaría ter máis tempo para poder mirarlas con cuidado. De feito, teño entendido, creo que entendí ben cando agora en esta nova etapa que se abre precisamente polo acordo de meses atrás, xa non se utiliza o mesmo método de examen das alegacións, posto que agora o fai, según teño entendido, a empresa Procat, que foi a que fixo o inventario, e xa non se utiliza a Secretaría Municipal ao respecto. Estamos máis ou menos contentos de que vayan cumprindo os compromisos no sentido de abrir canto antes unha nova quenda de alegacións, pero desde logo manifestamos sí a nosa escaseza de tempo para poder examinar con moito cuidado, con todo o cuidado que é preciso e necesario, as alegacións aquí presentadas e informadas. Promoción Popular. Bien, pues coincidimos creo que todos en el mismo tema de que algo tan trascendente y con un volumen de información y datos tan grande no debe analizarse, o al menos no hemos podido analizarlo en 2 días. Entonces, volvemos al mismo tema de si hay que retirarlo y si no, yo creo que lo que debería haber hecho, lo que habíamos propuesto en otras ocasiones, que haber hecho una comisión entre todos para ir analizando los caminos zona por zona y viendo la historia. Entonces, y es hacerlo como queráis, en nuestro voto en este sentido, tal como estaba en el mesa. Non vamos a retirar o punto de orden do día porque sería despreciar o traballo realizado por todos os servicios técnicos municipais, o secretario tamén, porque o secretario ten que supervisar todas e cada unha das alegacións e estar de acordo con elas, porque senón non informaría favorablemente como fixo. Sigue sendo un atranco sin sentido, porque nós, como concelleiros, non somos quen de decidir se un camiño ten que ser público ou non. Podemos simplemente informarnos, podemos falar cos veciños e que presente máis información, podemos facer moitas cousas, pero quen decide é o informe técnico que fai a empresa e finalmente é o informe de secretaría, o que nos di se debemos aceptar esas alegacións ou non. Nos non decidimos como goberno e con isto o único que conseguimos, como sempre, é atrasar que determinados camiños pasen a ser de titularidade pública definitivamente. Hai algúns que teñen certa importancia, outros non ten maior importancia que se retrase a súa incorporación ao inventario, porque pois o mellor non dan lugar, non acceden a fincas edificables, pero outros sí que son de certa importancia para os veciños e veciñas e non encontramos ningún motivo para o retraso. As alegacións se miran en 5 minutos, porque simplemente mirar este camiño está incluído e este non. Nos non temos absolutamente nada que decir como políticos, podemos dar a nosa opinión, pero non somos técnicos nin xurídicos nin técnicos urbanísticos para decir
si un camiño público ou non. Simplemente un traballo que fai unha empresa, un traballo que supervisa o secretario e que é unha ferramenta para poder realmente nos facer o noso traballo despois como na Xunta de Goberno e facer os técnicos os informes favorables ou non ás distintas licencias que se presentan. Non sei que sempre estamos na mesma situación. Cando se aprobou no pleno sabíamos que iba a haber pouco tempo porque no primeiro trimestre iba a haber pouco tempo para facelo. Hubo, solamente tamén hai que decirlo, unha alegación que entrou fora de plazo que xa non foi posible contestar, ainda que está falado co veciño e a veciña e teñen que presentar unha documentación diferente e nin tan siquiera ten maior afección porque sí que non dá un pouco igual esperar un pouco máis, un pouco menos para resolver sobre ese caso concreto. Pero, bueno, é a súa responsabilidade. O Concello Socialista, non sei se quer decir algo máis. Sí, a responsabilidade tamén a dos concelleiros que estamos aquí que lle podemos complicar ou facilitar a vida aos veciños a complicar en detrimento de outros ou outros, pois, o mellor darlle un camiño que o mellor non procede sin haberlo analizado ben. É certo que non é competencia nosa dos informes, é competencia do secretario, pero eu sigo manténdome. Creo que se nos retiran o punto do orden do día, o meu voto torna en contra. Obrigado. En absoluto está no ánimo de menosprezar, e utilizo ese verbo que acaba de utilizar o alcalde, porque non é nin é a noso estilo, nin é o noso gusto. Dende logo non imos a menosprezar o traballo de ningún funcionario e desde logo de ningún concelleiro que se tope aquí na corporación, tanto no equipo de goberno como na oposición. Esperamos que tampouco se menosprece, polo tanto, as nosas dúbidas e as nosas opinións, porque son nosas e non menosprezamos a dos demais, admitímolas ou non, concordamos ou non, pero non as menosprezamos en absoluto. É verdade que nós non dictaminamos se un camiño é ou non é municipal, estamos de acordo, pero o noso voto aquí non é delegado de alguén que ven dando unha información e acabouse. Estou seguro que os que se encargan de facelo, sexa o secretario municipal, sexa Procar, sean ambos os dous traballando xuntos, fan o que teñen que facer, o mellor que poden facer e, por lo tanto, sacar para adiante estas cuestións no seu mellor saber e entender. Pero, dende o BNG, o noso mellor saber e entender é poder ler, examinar e mirar cada unha das alegacións que aquí se presentan e, entonces, ter unha idea do que se está presentando no sentido de estar a favor ou en contra de algunhas cousas que che fan, porque, vamos a ver, non teño na memoria en absoluto todas as alegacións que se presentaron na primeira etapa e tampouco coñezo exactamente todas as que aquí están. A min custa un traballo ímprobo ir aos planos do inventario de camiños para atopar de que camiño estamos atopando, porque non son tan fáciles de atopar. Pero voulle dicir, posiblemente vostede, que ten a obligación de saber, e posiblemente o saiba, aquí hai algunha alegación que foi desestimada ou foi que se dictamina agora en sentido contrario a como se fixo na primeira quenda. Posiblemente hai máis, pero ao menos hai unha. Por lo tanto, nós, o BNG, o que seguimos usando e dando o noso voto é ao que nós leemos, creemos e entendemos. Non vimos a falar aquí por boca de ninguén, nin delegamos o noso voto en base ao dictamen de calquer outro que supoñemos que é profesional, capaz e todo o demais. Pero, desde logo, damos o noso voto en conciencia de pensar que o documento que estamos aprobando nos satisface no sentido de que leendo e entendendo é o que queremos que se facer. Por tanto, mentre non teñamos esa conciencia, non imos a falar de un xeito diferente ao que estamos falando agora mesmo. O Partido Popular. Es un poco lo mismo. Nadie pone en duda el trabajo de ningún técnico ni el esfuerzo que todo el mundo ha hecho por hacer este inventario de caminos. Así que lo que queremos que nos cuestionamos son las formas de hacerlo. Nadie va a decir como político si eso es legal o no legal, para eso están los técnicos, pero sí que creo que algo tan importante como esto, y que hemos puesto de manifiesto en otras ocasiones que hemos hablado de este tema, lo más importante era haberlo meditado, consensuado y al menos analizado de forma pormenorizada entre todos. Ustedes lo han querido hacer así, porque lo traen los técnicos, entonces, oye, si la dinámica es que porque los técnicos han dictaminado, pues entonces me supongo que la mitad o el 80% de las cosas que se debaten en el pleno no tienen sentido porque se supone que es legal y que los técnicos lo han estudiado. Entonces, nos vamos todos
no venimos. Creo que algo tan importante como esto, si usted le da tanta importancia, porque también es importante, pues creo que lo que se ha equivocado, o el error que han cometido es la forma de tratarlo y de hacerlo gestionado. Creo que eso es lo que deben cambiar, si bien, si no, pues si van teniendo así, a los 2 días, y en 2 días tenemos que ver una información muy grande, ardua, que nadie está poniendo en cuestión el tema legal, aunque, como bien decía antes el portavoz del Menegas, hay alegaciones que antes contestaron de una forma y de otra, por algo será, es decir, la verdad también irá en función de diversos factores, pero creo que si es tan importante, lo mejor hubiera sido verlo consensuado, con reuniones periódicas y viendo entre todos las dinámicas y las problemáticas. Es lo que ustedes han decidido, pero sí creo que es su responsabilidad, no nos la pasen los demás por hacer las cosas como ustedes. En primer lugar, vamos a ver, isto é un documento técnico, non é o mismo que calquera moción que vamos a aprobar despois que ten contido político. Aquí se pode criticar moitas cousas, efectivamente, pero me gustaría dicir unha cousa. As fichas están elaboradas pola empresa, se ven en moi pouco tempo, porque recollen todos os planos, as fotos do catastro 56, as fotos do Pexón, as fotos do propio inventario de camiños, todo está recollido ali, e se consultan rapidísimamente. A maior parte delas non teñen ningún problema. E hai algunhas que efectivamente teñen problema e, por suposto, nin os técnicos, nin a empresa, nin o secretario son infalibles e poden cometer erros porque hubo algún erro. O que hai de cambio de criterio foi porque o veciño, neste caso, aportou unha documentación a maiores, cando na primeira alegación prácticamente non aportara ninguna documentación. Nesta segunda, pois trae unha escritura que pon claramente camiño de servicio. Por lo tanto, non hai moito máis que discutir e se acepta neste caso, cando antes non foi posible facelo. O resto, máis ou menos, foron determinadas todas igual as que se presentaron por segunda vez. Foron determinadas todas igual. Correxiuse unha que había, efectivamente, mal interpretada no seu momento por unha veciña pois da zona de San Isidro que pedía unha cousa e se lle contestou outra, e neste caso pois se recolle, se aproba ademais o que solicita, e nada máis. E despois, pois sí, hai algunha zona de onde hai camiños que están en gran discusión, pero que seguramente o mellor se acabarán resolvendo pois no xulgado, se necesario, pero que se contestan en base a esa información técnica. De todas formas, era esperable que a votación fora así. Como fixeron xa nas outras veces, pois, bueno, traeremoslo a próxima vez exactamente igual, porque non hai cambio algún que facer, e espero que teñan tempo de estudiarlo, poden vir, falar, consultar co secretario, teñen a súa disposición, a min mesmo, se queren algunha aclaración, porque eu podría ahora mismo decirles unha alegación unha por unha en que consiste, pero como penso que vai ser imposible, non van a cambiar o seu voto, pero é o que hai. Por qué? Non, pero si temos que facelo así, facemos, pero creo que primeiro que se fai así neste pleno. Pero, bueno, votos a favor de retirar o punto, dime, Guillermo, que temos que votar se algún concelleiro solicita a súa retirada, pero, bueno, xa está debatido. Despois debate. Votos a favor de retirar o punto de orden do día. Votos en contra. Abstencións. Retiras o punto de orden do día. Debe ser o mismo. Pasamos ao seguinte punto de orden do día, que é unha proposta tamén da alcaldía, é a aprobación do regulamento de orzamentos participativos do Concello da aprobación inicial, que non está ben recollido no orden do día, evidentemente inicial, do regulamento de participativos do Concello do Carrial. Ten a palabra o portavoz do Goberno. Boas noites a todos e a todas. Bueno, traemos aquí esta noite a aprobación inicial do regulamento para os orzamentos participativos da Pobra do Caramiñal. A participación cidadá é un dos piares fundamentales no que se sustenta a acción de goberno en calquera administración e, como non, tamén neste caso sustenta a acción de goberno do Concello da Pobra do Caramiñal.
O contacto coa veciñanza é totalmente necesario e imprescindible se queremos coñecer cales son as necesidades reais de cada zona, de cada parroquia, de cada barrio, non? E precisamente este documento que ven aquí, evidentemente, para a súa aprobación inicial e logo para un proceso de alegacións no que esperamos que sea enriquecido, non? Por todos nós. Pois é unha resposta pois a unha intención que xa nos cobra desde que empezou o seu goberno e desde antes tiña como objetivo. Xa aprobamos no mes de febreiro aquí o pleno da corporación o regulamento de participación veciñal e este pois era un dos artigos que contemplaba tal regulamento e en base a iso traemos agora ao pleno ao seu debate. Este regulamento pois está formado por 17 artigos e pois ten como objetivo que estes orzamentos sexan incluídos pois nos orzamentos municipais do Concello da Pobra. Ademais, estableceránse mecanismos de avaliación das actuacións aprobadas mediante estes orzamentos de maneira que ano tras ano pois sexan o máis eficaces posibles, non? Está dividido en dous ámbitos territoriais, por un lado as zonas rurais e outro as zonas urbanas. Establecense 8 zonas na parte rural, que serían a zona de Ribeiriña Conchido, San Isidro, Angustia, Lomba, Pontebarbanza, Santa Cruz, Camiño Ancho, Campiño e Maño. Logo, 2 zonas urbanas, que serían a zona do Caramiñal e Castelo. Bueno, esta división, pois, previamente tivemos unha labor de acercarnos a todas estas zonas en asambleas cidadás. Polo tanto, contaron en xeral co visto bo pois, da maioría das persoas participantes nesas asambleas. Bueno, cal é a idea, non? A idea base é de distribuir pois unha cuantía que será decidida nos orzamentos municipais que se distribuirá entre estas 8 zonas rurais do Concello. A forma de dividir, de distribuir pois, as partidas, bueno, que lle corresponde a cada zona, pois aquí a proposta que se fai nesta aprobación inicial é que evidentemente despois dun estudio foi a que consideramos que sería máis factible, se ben é certo, se poden estudiar outras posibilidades, sería dividila en 3 partes. Unha parte sería do 20% e as outras 2 do 40% desa cuantía que se destinaría a este orzamento dentro dos orzamentos municipais. Un 20% que se distribuiría equitativamente entre as 8 zonas e logo un 40% que respondería a criterios de poboación e outro que respondería a criterios de vías, non? De camiños públicos. Evidentemente, é certo que as cantidades poden dar lugar pois, a diferencias importantes entre unha zona e outra, por iso é certo que nos parece este unha boa proposta, si ben podríamos estudiar outras moitas, sempre elixamos sempre, hai zonas, depende do criterio que elixamos, que salen un pouco máis beneficiadas e outro que salen un pouco peor. Esta parecía a máis aceitada, non? Pero, bueno, é certo, quero insistir que o debate, sobre todo, ven unha vez que pois, entre todos estudiemos no momento do período de alegacións, que é un momento importantísimo para enriquecelo e para logo sacar un regulamento pois, que responda pois, a maioría, evidentemente, de
pleno como ten que ser. E logo, con respecto á toma de decisións, no artigo 8, pois falase de que o Concello elabora unha serie de propostas para cada zona, que ten que ver unha coas propostas que o propio Concello considera necesarias para a zona, como as que recolle das asambleas cidadás, as propias que veñen directamente a través de algún veciño, individuais, ou incluso das asociacións de montes, de veciños, e todo isto, pois, con todas estas información, se elaboran unha serie de propostas que sempre irán orzamentadas e que responderán sempre a informes técnicos, como non podía ser doutro xeito. Unha vez establecidas as propostas para cada área, pois, insisto, cos informes pois requeridos, técnicos e xurídicos, pois se pasaría á selección por parte da ciudadanía, a través do seu voto, das mesmas, tendo que valorar absolutamente todas as propostas que saen e que se deciden en cada zona. Se as propostas son 8, hai que valorar esas 8 propostas, dándolle unha valoración a cada unha do 1 ao 8, de forma que evitemos no posible que pois algún grupo de veciños pois aposte por unha sola, por algunha concreta e queden as outras pois desbotadas por algún tipo de, argucia, non? Entonces, lo que se trata é de valorar todas as propostas do 1 ao 8, se son 8, dando valoración 8, 7, 6, non? E logo, pois, a cuantía final, o sea, a suma dos puntos de cada unha daría, pois, entonces, a relación das que máis interés teñen para a veciñanza. O voto, evidentemente, sería presencial, pero tamén se contempla o voto a distancia e o voto telemático, sempre, coas garantías de que o voto vai ser totalmente segredo, non? E que se vai a realizar de maneira segura. Este regulamento fai hincapié sobre elixamos a forma que elixamos para o voto telemático ou a distancia, ten que ser totalmente seguro e segredo. Con respecto a como se vai distribuir, pois despois, unha vez que sabemos o presuposto que temos, a cuantía destinada para cada zona e a relación de propostas que se estableceron, non? Pola votación dos veciños e veciñas, que, van votar según un censo que ten que ir maiores todos de 18 anos. Logo se vai ir distribuindo a cuantía que lle corresponde, dándolle, empezando pola que máis puntos ten. Nunca excedendo da cuantía que lle corresponde, é dicir que se corresponden 7.000 euros, e as 3 primeiras obras suman 7.200, pois hai que coller as obras que non exceden os 7.000, non? E logo, se sobra algún remanente, debe irse algunha obra, ainda que estea máis abaixo, pero que sume a cantidade final. No caso de que non se dea esa situación e haxa un remanente en cada zona, sería unha bolsa común e logo sería o propio Concello o que decidiría cal é a obra na que se invertiría, sempre tendo en conta a puntuación que se lle dá por cada zona, non? Non sei se me olvida algo, que as zonas, as obras de gran cuantía, como poden ser saneamento, iluminación, renovación luminaria e tal, claro, isto non iría dentro de o que son os orzamentos participativos, xa que estamos falando de outro tipo de obras que a través deses orzamentos se puderan levar a cabo, as de camiños, lavadoiros, como sabemos todos, desafortunadamente, non todo se pode facer en cada orzamento, non? Entón, que os propios veciños das parroquias, das distintas zonas do Concello, teñan a súa voz e o seu voto e poidan priorizar, consideramos que é importantísimo.
Ademais, cando existan situacións, obras de unha necesidade urxente que impiden ou que socavan a calidade de vida dos veciños e veciñas, e esas obras non están contempladas dentro de esa relación aprobada, pois evidentemente se intentarían resolver a parte por parte do Concello da Roda. E, bueno, en xeral, como primeira, pois, intervención, pois... Ten a palabra por o socialista. Bueno, os orzamentos participativos é certo que é unha cuestión pois de democracia, non? De que a ciudadanía participe pois nos asuntos políticos, non? Sobre todo no que lle atinxe pois ao máis cercano. Pero eu creo que isto vais a quedar nun papel, porque vemos o pleno ao gran público que ten nunha asamblea. Por exemplo, se van en calquera zona 8 veciños, pois, bueno, pois se votarán as obras que ao mellor son os 8 da mesma zona ou limítrofes. Entón, queren que se arregle aquel camiño ou aquela luz ou a acera. E ao mellor hai máis necesidades en outro. Eu non sei se isto, sin que a xente participe activamente e moita cantidad de xente, pois ao final vai a resultar o mellor para o Concello, porque podense atender ao mellor obras que non son tan urxentes como outras que ao mellor dos veciños que non foron. Bueno, isto é unha aprobación inicial, por tanto, se procede, xa se facerán alegacións. Moitas gracias por venir. Bueno, supoño que non tenemos que recordar que precisamente o BNG foi quen impulsou precisamente este regulamento de participación veciñal que vostedes informan precisamente que está aprobado, definitivamente aprobado, en vigor desde o 4 de marzo por haber sido publicado no Boletín Oficial da Provincia o día anterior, o día 3 de marzo. Por tanto, o BNG que dende xullo, desde que comenzamos a andaina deste mandato, insisteu unha e outra vez no regulamento de participación cidadá hasta conseguir que eso fora un feito, que este Concello estivera dotado dese tipo de ferramentas. Lóxicamente estamos a favor tamén dos regulamentos dos orzamentos participativos que son de feito, como ben sinalou a concelleira Charo Varela, parte desos mismos orzamentos. De calquera maneira, este é unha regulación, un regulamento que é unha aprobación inicial, que sabemos que ten eivas e ten melloras, como todos os documentos son perfectibles e son os perfectibles ao longo de toda a súa vida, pero incluso ten algunhas observacións por parte do secretario municipal que non foron comentadas e, por lo tanto, que supoño que se incorporarán posteriormente á nova redacción, pero como aprobación inicial reservamos o noso voto precisamente para colaborar, traballar, aportar alegacións no período que se abra a ese respecto. Desde logo apoyaremos no sentido de presentar esas alegacións e ojalá que se poidan discutir, razonar, falar, para que se eviten precisamente problemas como tuvemos en outras ocasións anteriores, con experiencias que non nos serviron de moito, porque agora mesmo, hoxe mesmo, acabamos de repetir auténticos déjà vus que xa de outras ocasións. Por lo tanto, o BNG cree fondamente na participación da cidadanía, que cree que aquilo que comezou alá en Porto Alegre polo ano 1989, que pouco a pouco foi se estendendo como unha mancha de aceite benéfico, que ven dando ou tratando de dar solucións comuns aos problemas comuns, que intenta ao mesmo tempo ter unha maior transparencia, eficiencia e eficacia na xestión municipal, que ademais intenta fomentar a solidaridade e unha reflexión activa sobre os problemas que non son comuns, e así mesmo como mellorar a comunicación entre administrados e administrador. E, ademais, ten a obriga, como tamén o ten o Regulamento de Participación Cidadá, precisamente de
solventar ou tratar de solventar a IVA que acaba de poñer tamén en evidencia a concelleira do PSOE da escasa participación ou do caso interés que a xente ten e que teremos que despertar para que precisamente colaborando Concello e Cidadanía cheguemos a solucións máis acaídas e mellores. Porque ademais é ben certo que a democracia real é un feito que se fai máis efectivo cando isto se leva ás tomas de decisións, non? Se a participación cidadá en calquera dos capítulos de que se trate solamente se queda reducido a unhas achegas e non se entende como unha ferramenta de transformación, a verdade que estamos facendo un flaco favor e un uso empobrecido e espolio do que debe ser a participación. Por lo tanto, contentos de que veña este instrumento aquí e, desde logo, participaremos intensamente nas alegacións para facer del o instrumento máis perfecto. Muchas gracias por Partido Popular. Bien, ustedes traen aquí una propuesta de aprobación de un reglamento que yo entiendo, nosotros entendemos al menos que es algo que ha ocurrido toda la vida. Realmente creo que todas las pequeñas obras, porque estamos hablando de pequeñas obras, como bien decía la consejera, porque las grandes ya no van a entrar en las partidas presupuestarias, como está planteado el reglamento. Creo que todas, en su inmensa mayoría, se han hecho para cubrir las inquietudes y las necesidades de los vecinos en cada una de las zonas. Ustedes tratan de regular algo que creo que se hace siempre, que se ha hecho a través de los distintos equipos de gobierno, incluso de las distintas formaciones políticas, cuando traen mociones y inquietudes a los plenos, que después se aprueban, pero no se ejecutan. Y quieren dar una forma a algo que ya existe de otra forma más populista, pero incluso sin compromisos de ningún tipo, porque no determinen ni qué cantidad de los ordenamientos van a dedicar, ni cómo va a ser el reparto, ni los porcentajes del 40% de que han hecho ustedes el cálculo y deben decirnos, pues, un ejemplo incluso de las cantidades que correspondían a cada parroquia, ni aseguran un mínimo, entiendo, de votación, porque volvemos con la dinámica, como hablaba antes el portavoz del PSOE, del bloque, es decir, no puede ser que una asamblea, una votación de 5 personas con un control del voto muy peculiar, por el mismo informe que emite el secretario de control, 3 personas decidan lo que tienen. Porque creo que como sistema de representación están las formaciones políticas para decir las cosas y dentro de eso el ámbito de decisión arbitraria del equipo de gobierno, decir y cubrir las necesidades. Es una forma de pasar la responsabilidad a los demás, pero sí que, visto el texto de la propuesta, es que no hay, esto es como un brindis al sol. Es muy buena intención, pero no se plasma nada con ninguna seguridad. Nosotros realmente creemos que no es un instrumento necesario, porque creo que siempre todas las formaciones políticas, todos los equipos de gobierno de las distintas ideologías siempre han tratado de solventar los distintos problemas de los vecinos, con más acierto o menos. Y es lo mismo que ocurre y seguirá ocurriendo siempre. Y queremos implantar un sistema de participación ciudadana sin poner una serie de limitaciones, tanto en el número mínimo de votantes, como el control de los mismos, como la partida presupuestaria, como el dinero que se va a dedicar, que al final, en la mayoría de los casos, por lo que nosotros hemos estudiado esta propuesta en 2 días, no va a determinar más problemas, va a determinar más problemas que ventajas y sobre todo aparte de un ingente trabajo administrativo del que siempre ustedes dicen que están saturados. Su decisión y nuestro voto tal como está planteado este tema y el trasfondo del mismo se encuentra. Bueno, voy a empezar por responderle ao Partido Popular. É certo que os populares aquí son vostedes, non somos nós. É certo tamén que as asambleas ciudadanas é unha garantía de participación. Sin dúbida, nós que levamos neste ano e 8 meses de goberno pois asistindo a bastante xa, vemos que cada vez hai máis interese na participación e que a xente lle gusta que cheguen os políticos, se poñan diante dos veciños, do grupo de veciños, non ter que vir a pedir aos despachos favores, sino a toparse frente aos políticos e podendo ser claros en grupo, explicar cales son as necesidades, e ademais de unha maneira de que todos coñecen, todos e todas, coñecen cales son as necesidades de todos e todas, e a xente é bastante máis inteligente de que algúns
algúns son mellor ou algunhas consideran e saben bastante ben priorizar e son bastantes ou somos como colectivo a cidadanía bastante solidarios moitísimas veces e somos capaces de ver cales son as prioridades máis importantes. Eso é o que o diferencia, por exemplo, o Partido Popular dos partidos ou equipos municipales que deciden optar polo movimento asambleario e contar coas persoas para tomar as decisións. Nos non esperábamos, sinceramente, oxalá sí, o desexábamos, pero non esperábamos que o Partido Popular decidira apoiar esta proposta que, ademais, é, como dixen antes, unha aprobación inicial que está aberta a todo tipo de alegacións e, polo tanto, é un momento estupendo para que todas esas dúbidas, esas ideas que teñen para melloralos, que seguro evidentemente é moi mellorable, pois puderan ser realidade. Evidentemente, non sabemos que o Partido Popular non conta coa cidadanía, non ten en conta as asambleas cidadanas e non se relaciona directamente cos grupos para realmente coñecer as súas necesidades e ter en conta as maiorías ou ter en conta cales son as problemáticas que realmente pois teñen os veciños ao mundo real e intenta pois darlle unha solución donde o colectivo teña voz e ademais sexa moi importante esa voz. Pero bueno, xa digo, non esperamos desgrazadamente, oxalá nos sorprendéramos e apoyaran a proposta, pero é certo que non o esperábamos. Sin embargo, si esperábamos o voto a favor do BNG e, bueno, o voto a favor, polo menos, no que é esta aprobación inicial do Partido Socialista, xa que creo que si, polo menos, o que din nos seus discursos e pois son realmente partidarios e apostan por este tipo de democracia, non a democracia participativa. Con respecto ao BNG, comentar que é certo que o partido, o Bloque Nacionalista Galego presentou unha moción para debate do regulamento de participación cidadá, pero nese documento non aparecía en absoluto un punto, creo recordar, e pois podemos revisalo, pero creo que non aparecía un punto relativo aos orçamentos participativos, que é algo que engadimos logo cando Nos Pobra, o goberno de Nos Pobra, decidiu pois xa traer o documento que logo se debatiu e logo pois se aprobou finalmente coas alegacións aprobadas ao mesmo, non? Eu creo que o debe revisar, tamén o vou revisar eu, pero creo que o punto de orzamentos participativos non aparecía e, de feito, eu creo que teño o recordo de sorprenderme que se esqueceran dese punto para nós tan importante. Con respecto á aportación do Partido Socialista, de verdade, pois sí notamos que cada vez as persoas, cando as cousas lle preocupan, cando os temas lle preocupan, acuden e se interesan por resolver os seus problemas e, de feito, as reunións que tivemos nas distintas asambleas das distintas parroquias, pois a verdade acudiu pois un número importante de veciños e veciñas. Por aí vamos, na medida en que as asambleas se generalicen e que as persoas entendan que a súa opinión conta, pois como os que estamos aquí, toda a xente vai querer ser oída e vai querer poñer enriba da mesa a súa problemática individual e a colectiva. E aí debemos estar os políticos para recoller esas necesidades e esas inquietudes e pois tratar de darlle resposta sempre tendo en conta pois como eles priorizan, que é moi importante sempre. A parte técnica, pois evidentemente, é visto. Si me permite, antes de seguir con o debate, me gustaría tamén incidir nese tema, non? Nos somos conscientes de que a xente que participou nas asambleas veciñais a todo hora, no mellor dos casos, estaría en torno ao 20% da poboación na zona, ou, bueno, incluso mellor máis, na lúa que precisamente San Isidro, que para o pequeno que, pois, a xente participa
moi activamente, curiosamente, non? Sendo se cara pois a zona máis rural do Concello. Somos conscientes diso e por eso van distintos mecanismos de corrección nos propios regulamentos. Un deles é o voto de instancia. E tamén queremos firmemente de que se o primeiro ano facemos e o que se ali se aprobe, se realmente se leva a cabo, o ano seguinte virá bastante máis xente. Queremos en que debe ser así. A xente non confía todavía en que isto sexa posible e non confía en que realmente os políticos e políticas lle cedamos a capacidade de decisión en estos asuntos. Por lo tanto, hai que darlle a posibilidade de que o fagan por primeira vez para que comproben que si é certo, que si se vai a cumprir o que se lle di, e entón, ano seguinte, teremos máis xente. E despois veremos, tampouco está especificado como vai ser o voto telemático, porque queremos que teña as máximas garantías, pero tamén estamos abertos a escoitar propostas, porque sabemos, moitas fórmulas diferentes. Ten para a portavoz socialista. Bueno, eu non dixen que non fora unha boa ferramenta, creo que é unha boa ferramenta sempre cando a xente participe. Me alegro que teñan tanta xente en esas asambleas, eu non a vexo. Vou poñer un exemplo. Dicen que non, que temos casi nunca o 20%. Eu non creo que nin o 20% siquera, non sei se en Isidro se chegaría ese 20%. Si se fala daquele núcleo solo onde a iglesia, obvio sí porque son 4 casas. Pero vamos a poñer un exemplo. Nas zonas, que hai dúas zonas, non? Do pobo, Caramiñada e Castelo. Bueno, aí xa casi teria que facer unha asamblea para ser representativa no polideportivo, para que acudiran un montón de personas, porque pódese dar o caso que acudan, sí, 50, 60 personas, pero claro, ao mellor todos pertenecen, queren que se arregle a miña plaza ou a miña rúa ou o que sea. Van todas as dese entorno, desa rúa ou desa plaza, ainda que do lado este o goberno teña constancia, porque os veciños teñen a costumbre tamén de vir aquí a pedir, non a pedir, simplemente é que solicitar que lle arranse, pois, tamén paga impostos e que lle arranse, pois, o que necesite. Pode dar o caso de que eses veciños, pois, como acudiron a masa, pois lle arranse porque votaron, e tamén telemáticamente, se fai falta, votar os fillos e que faga falta. Estén malos vellos, os que estén e os que non estén. Se arranse, eso non se arranse a do lado, por exemplo, que non se pode ni pasar. Eu digo para que teñades en conta. Creo que é unha boa ferramenta, pero sempre cando a xente participe. Eu non vexo, ojalá participe moitísimo en todos, na vida política, porque ao final é a nosa vida, seguramente vamos a mellorar, pero eso eu creo que teñen que regular de alguma maneira, porque senón vais a ver bastantes desigualdades. Creo eu, Vamos a ver, dende logo, Benega, é moitísimo máis este concelleiro, non estamos tocados por unha variña máxica e non somos capaces de facer todo o máis de ben. Non era a miña intención recordar se estaba ou non estaba tal ou cual capítulo no Regulamento de Participación Cidadá que xa empezamos a traballar en xullo de 2015 e que afortunadamente se aprobou, está en vigor desde o 4 de marzo de 2017. Non é esa a cuestión é que temos un documento, un Regulamento de Participación Cidadá, no que sí hai un capítulo de orzamentos participativos, e, lógicamente, como un grupo que traballa dentro da legalidade, da normalidade. Agora que ese documento existe e lle faltaba, pero xa ten ese capítulo, lógicamente, estamos contentos de que se traia aquí esta aprobación inicial. Non temos ningún problema se estaba ou non estaba, como faltaban outras cousas, e outras se puxeron e outras se quitaron. Non vai por aí a nosa cuestión. Estamos contentos, nós creemos que os orzamentos teñen que ser participativos, nós creemos que a xente ten que tomar ao asalto unha vez máis e cada un dos días o seu correspondiente particular pazo de inverno. As institucións deben ser compartidas pola cidadanía e polos grupos que detentan o seu voto, os traballos deben ser comuns e hai que chamar por eles unha e outra vez hasta que nos escoiten e queiran vir. Temos, además, que ser merecedores de gañar a súa confianza. Eso solamente se pode conseguir, pensamos, dentro do BNG, creando primeiros instrumentos e despois poñéndose en práctica e ao servizo do povo. Pola nosa parte, non hai
ningún problema, non vai haber ningún problema en dar o noso voto favorable. Non sei que se pudo pensar se a crítica era simplemente un voto negativo, pero o BNG vai a votar conscientemente, consecuentemente, despois de ser o impulsor do regulamento de participación cidadá, no que non estaba o capítulo de orzamentos participativos, vai a apoiar lóxicamente esta ferramenta porque é imprescindible, necesaria e creemos precisamente en esa participación. O Partido Popular. Bien, yo soy consciente de que debemos representar una especie rara, los populares, que estamos en una nube, somos medio astronautas y cuando llegamos aquí estamos en una especie donde no podemos hablar con nadie, estamos aislados, no nos comunicamos con nadie, decimos que somos de otro mundo. La realidad es que hablamos con la gente, ustedes hacen la asamblea, me parece muy bien, tendrán más o menos afluencia, ustedes dicen 20%, yo no sé si les tienen o no, por lo que dicen no, pero bueno, es un tema, cada uno escoge la forma de hacer las cosas, eso no quita que nosotros hablemos con la gente todos los días y estemos atendiendo sus necesidades en la medida de lo que podemos y resolviéndolas. Sí que quiero puntualizarle que creo que los vecinos no vienen a pedir favores, vienen a pedir soluciones, y eso es lo que creo la responsabilidad de los políticos, sea quien sea. Esto no es un tema de demagogia, de utilizar los términos de una forma muy interesada. Yo creo que las cosas son como son. Y que al final ustedes proponen un sistema que, tal como lo proponen, es que yo creo que no es viable. Ustedes harán lo que quieran. Es decir, yo creo que todos los vecinos han participado, todos los vecinos plantean necesidades, todo el mundo plantea soluciones y después se aceptarán o se equivocarán, pero sí que lo que están haciendo es pasando la responsabilidad de los políticos a los vecinos. En obras, sobre todo, como usted bien dice antes, menores, donde no cuantifican, no se comprometen en un porcentaje de los ornamentos, no se comprometen, no tienen determinado todavía el porcentaje de cada parroquia y dentro de eso ni el porcentaje de votación ni un mínimo de seguridad. Ustedes planteenlo como quieran, pero sí que no nos planteen o no nos vengan diciendo que eso ya hasta ahora la gente no participaba, los vecinos eran, aquí los políticos estaban totalmente aislados. Esa no es la realidad. Sobre todo un municipio pequeño como el nuestro, como cualquiera, donde la proximidad creo que es de todos los días, porque nos paran a todos en la calle probablemente cuando nos encuentran y cuando tienen una inquietud y una necesidad. Después que se pueda resolver o no, es un tema distinto. Que ustedes prefieren que las decisiones de las pequeñas obras las hagan los vecinos. Después veremos cómo son, cómo se hace. Porque ustedes lo hacen, pero no lo hacen. Es más, hasta existe un informe del secretario donde dice que hasta el voto es muy cuestionable la legalidad de lo que ustedes plantean. Creo que ustedes, ya vuelvo a decir, pueden hacer lo que quieran, pero no nos achaquen que somos unos extraterrestres y que no hablamos con la gente, porque, hombre, creo que somos personas humanas con dos piernas, una cabeza, dos manos, y nada más, no somos tan raros ni unos bichos tan malos. Eu nunca o puxen en día. Non para nada, pero sí é certo que fan as cousas de outro xeito e que, pois, con respecto á democracia participativa, pois, eu creo que non creen, estou falando do que eu creo, non creen nesa forma de traballar, non? De xestionar un pouco. Non creo que sea unha excepción tampouco en o Partido Popular non acolle na Pobra do Caramiñal os orzamentos participativos. Penso que o Partido Popular prácticamente, e ao mellor me equivoco, pero seguramente si facemos un estudio, miramos pues datos, veremos que probablemente o Partido Popular non aposta por os orzamentos participativos en ningún sitio, sexa como sexan ese documento. Entonces, nese sentido, e sin quererles chamar extraterrestres, evidentemente vemos as cousas de forma diferente, pois non esperábamos o voto, e oxalá sí, evidentemente, pero non esperábamos o voto favorable do Partido Popular porque está claro que vemos as cousas de formas diferentes ou entendemos a democracia de maneira diferente e é unha realidade. Con respecto ao resto dos partidos da corporación, agradecer ese voto a favor e esa aposta por estes orzamentos e o desexo de que cando veña xa para a aprobación definitiva cheguemos a un consenso que faga que se podan aprobar definitivamente. Gracias. Eu simplemente quería un pouco aclarar tamén a señora concelleira Teresa. Nada do que está nos regulamentos orzamentos participativos está posto por casualidade. Todo está pensado para corregir todas esas eivas que nos podemos prever agora, que sabemos que, como decía o portavoz delegado, vai haber máis, porque sí, e ainda que o estudiemos durante todos os días daqui ao seguinte pleno, unha vez que se apliquen, seguramente nos vamos a dar conta de cousas, de fallos a corregir no vindeiro ano. Pero nada é baladí e todo está un pouco pensado para corregir eso. No artigo 15
fala de que se hai unha actuación urxente e necesaria, o Concello vai poder facer igual, ainda que non sexa aprobada nas asambleas, evidentemente. Non vamos a gastar todos os orzamentos nos orzamentos participativos. Habrá unha partida que tamén será para gobernar, atender as mocións, etc., ainda que non sexan aprobados no regulamento. Pero ali van a ter, nas asambleas, perdón, pero ali van a ter esa posibilidade de decisión. E hai que confiar máis que non digo que non faga, porque nós tamén temos esa dúbida e por eso tamén explicaba Charo o de obrigación de votar todas e cada unha das obras. Porque se non podía pasar o que decía vostede, por exemplo, falamos de San Isidro, pois que todos os de San Isidro e a Conga votaran simplemente pola obra dali e o mellor Pumadinho nunca se iba a facer nada. Pero non, están obrigados tamén a puntuar a de Pumadinho. Teñen que darle un punto, e así, unha puntuación determinada. E así é posible que vaya adiante alguna vez. E se non está, se non sempre estaremos aí para corregir efectivamente as deficiencias e as eivas que poda ter o funcionamento e as desigualdades que se podan dar. De todas formas, estamos aí, recollo testigo, recollo guante, faremos unha reunión, explicaremos punto por punto cada un dos artigos e escoitaremos todo o que teñen que decir e todo o que se poda mellorar. Se queren decir algo máis, teñen palabra, pero creo que podemos falalo nas reunións que convocaremos ao efecto. Pasamos entonces a votación, votos a favor, perdón, votos en contra, abstencións, 7. Ben, pasamos ao seguinte punto do día, que é a proposta da alcaldía de nomeamento como fillo adoptivo Anxo Rui Ballesteros. Ten a palabra, señor Genoveva Vermo, do Concello de Cultura. No pleno do 24 de novembro de 2016 se acordou iniciar a incoación do expediente do nomeamento de Anxo Rui Ballesteros como fillo adoptivo da Pobra do Caramiñal en base a uns méritos importantes. Tamén facer a proposta dunha rúa para levar o nome de Anxo Rui Ballesteros, que tamén sería sometida a acordo para a súa aprobación no pleno. Posteriormente, con data 16 de xaneiro de 2016, reuníronse representantes de todos os grupos políticos presentes na corporación para levar a cabo unha comisión valorativa para ditaminar a idoneidade de don Anxo Rui Ballesteros como fillo adoptivo deste municipio e darlle o seu nome a unha rúa do concello. Visto todo isto, pois esta alcaldía propón ao pleno a adopción dos seguintes acordos. O primeiro, que o pleno da corporación nomee fillo adoptivo deste concello a don Anxo Rui Ballesteros en base aos méritos acreditados no expediente instruído a tal efecto. E segundo, que se inicie o procedimento para o outorgamento do nome Anxo Rui Ballesteros a unha das rúas desta localidade. Bueno, como sabemos, no regulamento municipal para a concesión de honras e distincións do Concello da Pobra do Caramiñal, o artigo 8 di que a resolución que proceda será dotada polo Concello pleno no voto favorable de 2/3 do número de dereito de membros da corporación. 2/3, co cual, pois, esperamos que sea aprobada esta moción e que, academos eses 2/3, que non ocurra como, en tempos pasados, que se aprobaron non conforme a dereito, pois, procedementos similares a este. Ten a palabra Rocío Escrivista. Eu xa dixen nas outras veces que se incluso de Teba que iba a votar a favor, pois nada, remitirmo ao dito en anteriores ocasións. Polónica. Ben, a ver se conseguimos hoxe efectivamente cerrar tamén este arquivo aberto xa fai tanto tempo. A miña pregunta á señora concelleira, en este parágrafo no que di que, visto que segundo consta na acta asinada polo secretario do procedimento en data 16 de xaneiro de 2016? 17? Perdón, 17. Está mal. Ben, entón, antes de seguir adiante, eu quixera propoñer aquí aos grupos unha emenda.
Sí, a emenda é prácticamente cambiar lixeiramente a redacción por si escaso. Tamén incluir na proposta da alcaldía o que xa levaban, se recordan, as mocións presentadas por este grupo, no sentido de que tanto na declaración de fillo adoptivo como na colocación de placa no nome o Concello desenvolverá actos públicos de homenaxe acordes coa solemnidade das referidas ocasións. Ben, o BNG, insisto, alégrase de que por fin parece que se vaya a cerrar este asunto, olla que se cerre satisfactoriamente, olla que esta corporación teña altura de miras para nomear a alguén tan importante como Anxo Rei Ballesteros, un escritor que puxo a nosa lingua, a novela na nosa lingua na modernidade, que viveu en este concello, a pesar de que non naceu aquí moitísimos anos da súa vida, que aquí escribeu gran parte da súa obra, non excesivamente extensa, pero intensamente profunda, que é un escritor que está recoñecido e que cada día está sendo aínda máis recoñecido e que sería de boa vecindade, de boa veciñanza, que aquí tivéramos non somente unha rúa, sino que escolléramos a Anxo como fillo adoptivo deste concello. Indudablemente, o BNG que impulsou esta moción fai tempo, vai a votar a favor. Antes de continuar co debate, solicito un informe ao secretario se é posible incluir esta emenda. Sí, vamos a ver, o que se propón emendar exactamente o dictame que emitiu a comisión que valorou será merecedor Anxo Rei Ballesteros de ser nomeado fillo adoptivo. O tema do cambio de nome dunha rúa debería ser instruído nun expediente aparte. A vez que isto sería unha declaración asignando xa que esa comisión determina que esa calle é a que debe ser cambiada de nome, eu entendo que debería trasladarse esta petición a un procedimento posterior no que efectivamente se leva a cabo ese cambio de nome, porque ten que instruirse para, cando se resolva, comunicarse ese cambio ás autoridades pertinentes. Non vexo ningún problema, pero ten que ser trasladado isto que se pretende emendar con un posterior procedimento. Lo podemos incluir? Sí, entendo que sí, sin ningún problema. Estamos emendando o acordo da comisión, pero non ten uns efectos directos. Ten que O movimento da rúa. Bueno, legalidade ante todo, non? Como teña que ser. A nosa intención ao redactar esta emenda foi que precisamente nas conversas que mantivemos os grupos da corporación habíase precisamente falado desta rúa. Equivocadamente, polo visto, pensábamos que podíamos abreviar se xa se incluían nos puntos de hoxe. Se non, se ten que facerse un novo procedimento, se aquí non ten, se incluir esta emenda aquí non ten un efecto, digamos, en caso de que se aprobe, un efecto de fágase, eu diría que desestimemos a emenda, deixémoslo e abramos un novo procedimento. Para que andar con tantas historias? Bueno, eu entendo que pode dar perfectamente e determina que xa temos unha intención clara de que se ese nome da rúa, para esa rúa, ainda que sabemos que queda pendiente, non é oficial, digamos, pero hai que facer o proceso legal. Nos, en principio, non temos ningún problema en incluída. Seguimos con turno, pero que te tocaba a Teresa. Perdón, Pepe, sí. Perdón. Bien. En cuanto al fondo del tema, nosotros en su momento nos estuvimos cuando fue la propuesta del nombramiento. Esperábamos que cuando fuera el expediente distribuido de méritos, pues nos informara de algo más de lo que se proponía en la moción que presentó el BNG para la adopción de este acuerdo.
y visto el expediente vemos que realmente es el mismo texto, no hay mucho más y entendemos que realmente, independientemente de hacer un reconocimiento sobre Ballesteros y comprar una calle, sin duda, y hacer algún tipo de reconocimiento público por su labor cultural, que probablemente será importante, quizás será muy valorado con el tiempo, no vemos el tema de nombrar hijo adoptivo de nuestro concello. Por lo que si en cuanto al tema de la rúa y el tema de la homenaje y poner en valor su nombre sin duda, pero en el tema del nombramiento como hijo adoptivo vamos a votar en contra. Por el Grupo Socialista. Genoveva. Bueno, como dixen antes, según o regulamento, pois son necesarios os 2 tercios dos integrantes do pleno. Entón, bueno, pois non sei se vai a salir favorablemente. Pensamos que os argumentos que figuraban nos méritos de Anxo Rei Ballesteros sí eran o suficientemente importantes como para telo en conta. Exerceu de Pobrense, foi un escritor pois entregado á súa tarefa que a fixo pois moi ben e, bueno, penso que poucos máis méritos se poden engadir a unha persona que efectivamente pois viviu aquí e exerceu de Pobrense pois durante todo o tempo que viviu. E, bueno, a súa obra pois está recoñecida non por nós, sino pola crítica e por premios e por infinidade de lectores e penso que os méritos son suficientes. A verdade que pois nos gustaría que isto saíra adiante. María. Sí, xa que se está falando precisamente do artigo 10 do Regulamento de Honras e Distincións. Penso que o artigo 10, non sei se escustei o 8 ou 9, no que eu teño dende logo é o 10, pero bueno, falamos de 2 tercios, eso sí que estamos de acordo que son 2 tercios os necesarios para que se nome fillo adoptivo. Eu quería preguntar, por lo tanto, recibir información do alcalde ou do secretario municipal ao respecto de cantos sí ten que ter isto para que se consideren 2 tercios. Vamos a ver, sendo o número de membros da corporación 13, 2 tercios dan 8 con decimais. Por o redondeo, sempre que haya decimais, tense que ir o número superior. A ver, serían 9 votos a favor para que esperara a maioría de 2 tercios. Sí. Podría facer o mismo cálculo, por favor, nunha corporación na que os membros sexan 17? Si quere, prestolle a calculadora do meu teléfono. Se me dá un momento, pois... Son como 11 e pico. 11,22, redondaríase a 12. A 12. Vale, entonces, esto refírese única e exclusivamente á cuestión de nomear ou non fillo adoptivo ao fillo ou filla adoptiva a unha persoa. A maioría simple é suficiente para a rúa. O procedimento de cambio de nome de rúa non está establecido en ningún regulamento municipal, Por lo tanto, remítome un informe que farei posteriormente, porque podría ser asimilable, doctrinalmente, o que se fai unha asimilación ao cambio de nome do municipio, o cal é un procedimento que, a tenor do disposto no artigo 47 da Lei de Bases, está sometido a votación por maioría absoluta. Maioría absoluta que tamén, en consonancia co disposto no Real Decreto Lei 781/1986, é maioría absoluta do número legal de membros, e, en todo caso, 2 terzos dos membros que estén presentes nesa sesión plenaria. Entón, en este caso, aquí e agora, para acordar que se conceda, que se poña o nome de Anxo Rei Ballesteros a unha rúa, necesitaríamos? Bueno, se é necesario ter un procedimento aparte. Pero se agora neste momento necesitaríamos
Maioría... Remito un informe meu posterior, pero o que eu podo dicir agora é se se asimila esa figura de cambio de nome do municipio, tamén maioría absoluta, que serían 6-7, en todo caso 2/3 dos membros que estén neste momento no pleno. Claro, 2/3 do número legal. Non, pois estamos os 13, teríamos que ser 9. Claro, este tipo de tensión. Pero ten que ser unha das dúas. Eu que digo, unha norma. Así. Ben, bueno, pois eu non teño máis que decir por parte do BNG, presentamos a moción, como ben o sabemos, non vou retirar máis que levamos un montón de retraso, así que por a nosa parte, o allá que teñamos os modos suficientes para honrar a memoria de Anxo Rei Ballesteros, e máis nada. Por bebé. Hablo una aclaración especial, porque yo no lo tengo claro. ¿Para el nombramiento de la rueda hace falta los 2/3 o hace falta la mayoría? Maioría absoluta. Sí, bueno, pero en todo caso, a norma indica que ten que ser tamén votada polos 2/3 do número de feito, do número de persoas que estén nese momento no pleno. Claro, sí, agrava. É un mecanismo para impedir, por exemplo, que se algún grupo parlamentario ten unha maioría absoluta e a ese pleno só van eles, poidan facer este tipo de aprobacións coa súa presencia. 2/3 do número de feito na sesión plenaria. 2/3 que se hacen o voto. Claro, entendo eu. Sí, claro. Que se hacen o voto. Sí. Pero logo a maioría absoluta para o sentido da... Claro. Perdón se me expliquei mal. No. ¿Qué palabra en todo caso? No, era básicamente. Señor Concelleira, algo que decir. Bueno, pois vamos a proceder entonces a votación. Primeiro, votos a favor de incorporar a emenda. Votos en contra. Abstencións. E que non teñen interés. A favor. Incorpora esa emenda e pasamos entonces a votar na súa totalidade a proposta da alcaldía coa emenda. Non sei se pode votar. Os separos non se poden votar os acordos. Non? Pois un pouco extraño isto, pero bueno. ¿Qué? Vale. Votos a favor entonces da proposta da alcaldía emendada. Votos en contra. Non sei se decir aprobase, non sei. Aprobase por maioría absoluta e despois, bueno, que o secretario tamén o que sexa correspondente. Me permites Sí. un momento? Quería decir que, curiosamente, e espero que esta corporación da que o BNG forma parte, e eu personalmente tamén quero seguir sentirme orgulloso de participar nunha corporación que respeta absolutamente a legalidade e que non ocurra como tempos atrás. De feito, quero informar que o BNG se reserva o seu dereito e as accións que considere precisas facer para que se revisen os acordos de nomeamentos de fillos adoptivos desta localidade ao señor Segundo Manuel Durán Casais e o señor Gerardo Fernández Albor, que foron nomeados fillos adoptivos desta localidade respectivamente o 31 de xullo de 2008 e 27 de maio de 2010, cando esta corporación tiña 17 concelleiros e só obtuveron a favor desas propostas para nomear fillo adoptivo os 9 votos que tiña o Partido Popular, votando no caso do señor Segundo Manuel Durán Casais o BNG en contra, e tamén o PSOE, e no caso do señor Gerardo Fernández Albor, votando en contra o BNG e ca abstención do PSOE. Nada máis. Efectivamente, ten toda razón. Xa o explicaba ao inicio a concelleira Zoe Bermo de que no pasado non se cumpliu con este regulamento e, efectivamente, xa encargamos ao secretario que nos faga un informe de como pudo ser eso e que consecuencias legais pode ter. Pero gracias por explicación. Dime, secretario, que teño que dictaminar se aprobou ou non. A moción está aprobada, o proposta está aprobada, non? Pero, non sei. Pero o fillo adoptivo non. E o da rúa. Vai por a mesma...
Non nos vamos aclarado. Como? Sí. Bueno, no... No, bueno, máis gravosa, di o secretario. Habrá que buscar outra solución. Eso en todos los casos, entonces, cuando se va a consulta, siempre por la macrobosma, Sí. Cualquier outra situación, como os que comentaba antes, o compañero, o amigo, ¿no? En calquer outro pleno onde foi aprobada as dúas propostas xuntas, tamén sería moi trabosa para as dúas, non? Se se dá neste caso, O que sei, o que debe seguir, ou ir unha serie de acordos dentro da mesma proposta, condicionanse por aquel acordo que este sometido a unha condición máis gravosa. Entonces, se no pleno anterior tamén se debatiu o estudio adoptivo e ao mesmo tempo o nome da rúa, si se aprobou solamente con 9, bueno, con non se aprobou cos 2 tercios, afectaría os 2 puntos. Entendo que sí, seguindo este criterio, sí. Vale. Bueno, remíteme un informe posterior. Vale. O nome da rúa non se aprobou. O nome da rúa non No, está falando do acordo que falaba Ramiro. Sí, nese Ramiro, pleno. que neses 2 plenos se aprobaron os 2 puntos, bueno, se aprobaron, pero, como decía, irregularmente, xa que non había os 2 tercios, por lo tanto, quería asegurarme de que valía tamén para ese caso. Alguna aclaración máis? Continuamos entonces ca orden do día e pasamos ao punto número 5, que é unha moción do Grupo Municipal do BNG a favor da igualdade entre mulleres e homens. Ten a palabra a señora Cristina Andrade. Ben, boa noite a todos e todas. Esta moción presentouse a principios, ou concretamente o día 1 de marzo, porque a pesar de que o pleno correspondía a estes últimos días do mes de marzo, esta moción está relacionada co 8 de marzo, Día da Muller. É unha moción que o BNG está presentando en todos os concellos e unha iniciativa que se presentou tamén no Parlamento de Galicia, é dicir, está enmarcada dentro dunha campaña global que o BNG está desenvolvendo en todo o país con respecto á igualdade laboral entre homes e mulleres neste caso. Esta iniciativa e todas as que se presentaron neste sentido este ano, por 8 de marzo, estaban centradas fundamentalmente nas situacións ou na visibilización dos casos de acoso laboral ao que son sometidas as mulleres, e está baseada en que na necesidade de seguir poñendo en evidencia que existe unha desigualdade real entre homens e mulleres e unha desigualdade laboral real entre homens e mulleres que non somente existe, sino que se incrementou nos últimos tempos, é dicir, lonxe de diminuir, a desigualdade aumentou e, polo tanto, nos pareceu importante, a pesar de que o pleno era posterior a ese día 8 de marzo, como somos conscientes de que a desigualdade é algo que nos afecta ás mulleres todos os días do ano, os 365 días do ano, e non solamente o 8 de marzo, como a violencia que se exerce contra as mulleres nos afecta ás mulleres os 365 días do ano, e non solamente o 25 de novembro, consideramos importante presentar esta moción para debatela e, a ser posible, aprobala neste pleno. A moción o que propón, os acordos que propón a Corporación para ser aprobados son os de instar ao Goberno da Xunta de Galiza a elaborar un estudo sobre o impacto, o grau de cumprimento e vixencia da Lei 7/2004 do 16 de xullo galega para a igualdade de mulleres e homes en colaboración co Parlamento Galego e participado por agentes sociais, sindicais, organizacións e colectivos feministas para valorar a necesidade de elaboración dunha nova lei. Consideramos que é importante que se avalíe esta lei que leva máis de 10 anos en vigor, pero que observamos que, desafortunadamente, non obtivo os seus froitos, porque, como decía antes, a desigualdade non só
non é que se manteña, sino que aumentou. E, polo tanto, sería conveniente arbitrar os mecanismos necesarios para corrixir esta desigualdade. E o segundo punto, que afecta a un nivel máis local, solicita ou propón o acordo de incluir nos pregos de contratación das empresas penalizacións e restriccións de contratos por causa de discriminación por xénero ou orientación sexual, así como rescindir os contratos municipais con aquelas empresas que teñen imputado algún caso de acoso laboral. Ben, estes son os acordos que se propoñen. Sei que hai dúbidas con respecto por parte do secretario municipal con respecto á legalidade de poder incluir nun prego puntos deste tipo. Esta moción foi elaborada co asesoramento dos servizos jurídicos do Bloque Nacionalista Galego, polo tanto, nos consideramos que, aínda que haxa dúbidas ao respecto, a vontade da Corporación Municipal debería de ser, para nós, consideramos que debería de ser a de aprobar a moción e a de poñela en práctica. A Partido Socialista. A ver, o Partido Socialista é un partido que defendeu e ven defendendo a igualdade como principio fundamental, tamén a paridade, a corresponsabilidade, o fin da brecha salarial e da precarización do emprego das mulleres. Os socialistas están comprometidos con poñer fin á secuela social, que é a violencia contra as mulleres polo feito de ser mulleres, con acabar coa trata de seres humanos con fins de explotación sexual, coa defensa dos dereitos sexuais e reproductivos, é dicir, co dereito das mulleres a unha vida libre de violencia. No ADN dos socialistas está eliminar todas as barreiras contra as mulleres que seguen en pé. Fíxose cando se gobernou co fin de avanzar na igualdade, aprobando leis como a Lei Integral contra a Violencia de Xénero, a Lei de Igualdade, a Lei de Saúde Sexual e Reproductiva e de Interrupción Voluntaria do Embarazo, a Lei de Matrimonio entre Personas do mesmo sexo, a Lei de Dependencia, o Plan Concilia, a implantación da coeducación e a educación para a cidadanía. Queremos unha sociedade na que as mulleres vivan libres de violencia, unha sociedade paritaria e participativa, na que as mulleres ocupen o lugar que lles corresponde por dereito e por capacidade. Non obstante, eu quixera votar a favor con todas as consecuencias dunha moción a favor da igualdade entre mulleres e homes, pero desde logo tampouco non quero votar a algo que sea ilegal ou que de forma ou que non se poda executar. O sea, teño unhas dúdas terribles. Eu prefería que se modificaran os acordos. A ver, é que me parece terrible non poder votar a favor dunha moción da igualdade entre mulleres e homens, pero que tampouco en contra da legalidade tampouco me parece. Segundo, estaba hablando co secretario, porque nós tamén temos a mesma dúbida que ten a Conselleira Socialista, porque nos gustaría votar a favor, e podemos engadir unha meta, dixemos que tiene que ser por escrito, pero bueno, sempre que sexa legalmente posible. É dicir, habrá condicións contractuais que nos impidan extendir o contrato e que sería gravoso para o Concello, pero habrá contratos menores onde nos podemos decidir libremente que vai ser contratado. Pois podemos poder engadir, extendir os contratos municipais con aquelas empresas sempre que sexa legalmente posible. É a única salida que vemos para poder aprobar así. Deixo a palabra, por favor, se nos importa, sí. Ben, a ver, se hai que engadilo sempre que sexa posible, pois haberá que engadilo. Desde logo, a nosa intención é que se aprobe, nos gustaría que se aprobe a moción. Aprobouse en moitos concellos de Galicia sin ningún tipo de modificación. Os nosos servizos xurídicos non atopan ningún motivo polo que non se pode aprobar, pero se hai reticencia e ese engadido vai a facer que se aprobe, non temos inconveniente. E creo, claro, que todo o mundo está de acordo en poñer sempre que sexa legalmente posible, pero que non ten. Sí, xusto coma, sempre que sexa legalmente posible. Ahora a palabra ao portavoz do Partido Popular. Solo manifestar que estamos de acuerdo en seguir trabajando por conseguir la igualdad entre las mujeres y los hombres, y creo que se ha hecho mucho, pero quedan cosas por hacer, y cualquier acción o decisión que vaya encaminada en
en ese camino siempre va a tener nuestro apoyo y nuestro respaldo. Lo planteé como creo que siempre ha sido nuestra dinámica. ¿Algo máis debatimos? No. Entonces vamos a votar primeiro a incorporación desa pequena emenda que se recolle sempre que sexa legalmente posible, repito. La recolle só polo secretario. Votos a favor da incorporación. Incorporarse por unanimidade. E pasamos entonces a votación da moción como tal. Votos a favor. E aprobarse tamén por unanimidade. O seguinte punto de orden do día é unha moción do Grupo Municipal do PSOE solicitando o arranxo dos xardíns Valle-Inclán. Ten a palabra a voceira socialista. Os xardíns Valle-Inclán están nunha situación de deterioro progresivo. É un lugar de interese turístico destacable, está no centro do pobo. E, bueno, os bancos faltanlle listóns de madeira, faltan luminarias que, polo visto, se arreglaron, non sei se todas, onte. Nos carnavales estaba toda a zona esta que está donde as terrazas dos bares, estaban 3 ou 4 farlos apagadas. Os pais, os rapaces, que un tiña unha espada, outro outra cousa de disfraz, por mor a lesións entre eles, porque non se vía. Por favor, os problemas técnicos. Como íbamos a facer un receso a continuación, perdón, que non estamos a facelo agora porque os problemas técnicos co ordenador non está grabando e facemos agora o descanso. Os parece ben, mentre só reiniciamos. Vale. Desculpade.